O Consello da Xunta aprobou hoxe varias medidas de relevancia, entre as que destaca o impulso do sector biotecnolóxico galego cun investimento de 805 millóns de euros. A Xunta de Galicia vén de destacar a aprobación da nova Estrategia Galega de Biotecnoloxía 2026-2030. O plan mobilizará 805 millóns de euros, un 20% máis que no período anterior, co obxectivo de converter Galicia nun referente internacional do sector, aumentar a facturación ata os 2.650 millóns e superar as 200 entidades activas vinculadas á biotecnoloxía. En 4 anos duplicouse o número de empresas biotecnolóxicas en Galicia e se triplicaron os empregos que traballan no sector biotecnolóxico. Por lo tanto, isto é unha aposta de futuro, unha aposta gañadora e por aí queremos seguir. Actualmente é un sector que supera os 2.000 millóns de euros de facturación ao ano en Galicia, casi 5.800 postos de traballo e 1.400 investigadores, talento galego e talento que foi atraído dende fora traballando neste sector. E, por lo tanto, o que fixemos hoxe foi aprobar rematado, nos decía, 2025, a primeira estrategia, aprobar a nova estrategia de biotecnoloxía de Galicia 2026-2030. 805 millóns de euros adicaremos, que é un 20% máis que a que rematou o ano pasado, que tiña consignados 670 millóns de euros. Por outra banda, a Xunta recorrerá ante o Tribunal Constitucional o Real Decreto Estatal que regula as zonas de aceleración renovables. O Goberno galego considera que a norma invade competencias autonómicas en materias como a ordenación do territorio, o medio ambiente ou a enerxía, e sostén que limita a capacidade de Galicia para decidir onde poden implantarse estes proxectos. O que acaba de aprobar fai inviable e imposible que saquemos adiante a SAR. Por outro lado, invade plenamente as nosas competencias e pois non nos queda outra máis que seguir defendendo pois o que nos corresponde, seguir avanzando na medida das nosas posibilidades e iso é defender o autogoberno de Galicia para preservar ese reparto constitucional de competencias, pero sobre todo para seguir sendo eses fieis convencidos de que temos que seguir avanzando, témolo que facer ademais con toda a seguridade xurídica e Galicia precisa chegar ao ano 2040 tal e como establecemos por lei. No ámbito das emerxencias, a Xunta informou das actuacións desenvolvidas tras as fortes chuvias do pasado 17 de xuño en Lugo e Ourense. O Executivo galego convocará as deputacións para avaliar os danos e coordinar as reparacións, ao tempo que solicitará á Confederación Hidrográfica Miño-Sil labores urxentes de limpeza dos leitos fluviais nas zonas afectadas. Seguimos traballando para recuperar a plena normalidade canto antes e para conseguir esa restauración é necesario que traballemos de xeito coordinado todas as administracións e, polo tanto, convocaremos a esta mesma tarde para manter unha reunión esta semana as diputacións de Ourense e Lugo e os concellos afectados para facer unha análise xa máis minuciosa logo de realización dos traballos máis urxentes e concretar cales son as necesidades de reparación e como podemos implicarnos todas as administracións nas mesmas. E tamén dirixirémonos á Confederación Hidrográfica Miño-Sil para que faga de xeito inmediato os labores de limpeza dos leitos dos ríos e de protección do solo que nunha parte importante non estaban realizados. O Consello tamén aprobou a concesión das medallas Castelao 2026. Os galardoados serán a Fundación Andrea, o trompetista Esteban Batallán, a científica Marca Peáns, o atleta Adrián Ben e a empresaria de restauración María Barallobre. A entrega destes recoñecementos terá lugar o vindeiro 28 de xuño. Habitual nestas últimas datas do mes de xuño, cando se achega a entrega das medallas Castelao, que, como saben, sempre o 28 de xuño, coincidindo co aniversario do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia e do regreso á nosa comunidade dos restos de Castelao. Son 5 medallas, como saben, acordo do Consello da Xunta de Galicia foi o que adoptamos. Un consello marcado pola defensa das competencias autonómicas, o impulso á innovación e a resposta aos efectos do temporal rexistrado a pasada semana.